Un día naceu un neno ao que os seus pais chamarono Coi. A ele encantábanlle os vestidos e os zapatos que brilaban. Coi quería que os seus pais o vestisen de nena, xa que non lle gustaba levar roupa de neno. Eles accederon e deixaron que Coi se vestise como quixera. Unha noite, Coi preguntoulle a súa nai: "Cando me levarás ao médico para que me volva unha nena?" O doutor explicoulles o que pasaba. Polo general, os nenos síntense ben sendo nenos e as nenas síntense ben sendo nenas, pero hai algúns nenos que se sinten nenas e nenas que se sinten nenos. Chámase transxénero e Coi é unha nena trans. Naceu nun corpo que pensaríamos que é de neno, pero no fondo Coi sabe que ela é unha nena, polo que lle debemos permitir que o sexa. A partir de entonces, a nai e o pai de Coi pediron a todos que trataran a Coi como unha nena. Porén, cando comezou a ir á escola, xurxiu un problema inesperado. Coi ten que usar o baño de nenos ou discapacitados, dixeron os seus profesores. Pero non son un neno, choraba Coi. Non son discapacitado, son unha nena. Os pais de Coi falaron cunha xuíza ao respecto. Ela pensouno e finalmente dispuxo o seguinte: débese permitir a Coi usar o baño que ela queira. Coi e os seus pais fixeron unha gran festa para celebrarlo.